Bos días a todos dende o meu recuncho de Trevinca. É ben sabido que o noso grupo cultural Nós, a xente do redor, está composto por persoeiros de moi distintas facetas da cultura e que todos poñemos o noso graniño de area co fin de potenciar a cultura, en especial a galega. Pero algúns deses persoeiros poñen moito máis. É o caso da nosa compañeira e amiga Marina Sánchez, un puntal básico e multidisciplinar do noso grupo. Marina sempre está. Marina compón, canta, presenta e guía os nosos actos. Escribe poesía e prosa, Marina recita e Marina seguro que fai moitas máis cousas que eu esquezo. Hoxe, niste espazo das madrugadas, quero poñer voz a un precioso poema que Marina, que esta nai, lle adica ao seu fillo, no número 20 da nosa revista, titulado A luz dos antepasados. <clears throat> A luz dos antepasados, para o meu fillo Andrés. Feliz camiño, meu sol, que o Creador te me garde dos falsos beizos, dos vellos medos, dos crus e ermos corazós que en nada creen, do tirano e das fauces do maligno, de quen non mamou amor nin bebeu fe. Feliz camiño cos xustos e cos alegres, cos de nobreza e sentir esperanzado, aqueles que imantan co peito ardente, o brazo no cesto e o firme andar. Levas sangue da quen fía no invisible, do afiador, paragüeiro, do arrieiro, do guardián da noite pecha, do navegante que cruzou mares e terras e cortou caña, e contou moedas de ouro e foi prudente. Do actor que interpretou as escrituras, da taberneira do viño que é manxar, que é baile, é forza, da ama de cría do gobernador que foi a nena abandonada sen nai, envolta en trapos, da leiteira que montaba no cabalo e a rompida do día cruza soutos, do músico que che compón cantos sublimes, mentras ti dormes e danzas cheo e libre, do humus, da humidade, do néctar do esplendor e a valentía. Feliz camiño, meu ben, que se abra a porta, o arco da catedral para ampararte. Na pía do templo a auga afoga penas, as angurias e os feros desamparos sobre ti cairán bicos alados, como pétalos abrindo o novo día. No silencio escoitarás himnos sagrados, custodiado polos teus anxos de sempre. Atravesado pola luz dos bendecidos, coa gran cruz dos sete raios poderosos, unha voz cantará salmos gloriosos que te farán chorar polos ausentes, nos eidos da túa alma medran flores coas que ti perfumarás, tolo de amores, ao teu cosmo harmonioso e transparente. Grazas, Marina.